fet si miràvem sí que és.
Boas tardes a todos e a todas, e antes de nada gustaríame agradecervos a todos e todas a vosa presenza aquí neste acto tan simbólico, non? Como pode ser a imposición da Folla de Carballo a Antonio Presas, que dende aquí se a cara de nervioso, non? Un saúdo a Antonio Presas que está aí, a súa familia, aos seus amigos e amigas e a Corporación Municipal e a todos e todas os que estades aquí neste espazo, non? Eu son a encargada de conducir o acto e presentar, entón, antes de nada, vou dicir que vou ser bastante breve. Moitas gracias tamén á agrupación Carballo da Manteiga por amenizar este acto e a Plácido, que tamén vai participar ao longo do mesmo. Antes de nada, gustaríame, ademais de agradecer a Antonio Presas o seu labor ao longo de todos estes anos, o seu incansable labor, gustaríame ler un poema de Miro Araújo, cuxa idea realmente que me deu foi Cersiño, que pasa que non pode estar aquí porque tiña unha viaxe, entón non o ficerei. Digamos que a escolla do texto foi unha lección miña por dúas cousas fundamentais. A primeira, porque neste texto faise referencia á Folla de Carballo, como ides escoitar agora, e por outra parte, creo que é un texto bastante caído porque fala da pedra dura, non? E neste sentido, ao falar da pedra dura, creo que é bastante caído esta metáfora para asociar con Antonio Presas polo seu labor ao longo da súa vida, non? Entón, vou recitar. O poema titúlase A lareira. Entra o sol pola ventá e o velo das ovellas, unhas follas de carballo no chan, a sombra das pernas, a sombra dos zapatóns e a sombra do brazo que corre pola parede como unha galla seca que vai realizar o vento, a caixa dos mistos na man, o cazo do café en riba 3 pés, e debaixo un guizo, e debaixo do guizo unha presiña de xestas, e debaixo das xestas cinza donde a noite. Non se lle pode quitar toda, senón o lume come a pedra. Esta é pedra branda. A pedra dura non quere o lume. A pedra dura non quere o lume. Estala, soltas en lastras. A pedra dura non quere o lume. Estoupa e fanse lastras. Ten que ser pedra branda. Parece unha cousa ao revés. A pedra branda o lume non a ofende. Tamén a come, mas non estoupa. A pedra branda, co masa coidado de deixarlle unha boca cinza, dura sempre, non se acaba. Facendo lume, todo o inverno, cepos e todo, e nada, aguanta, porque é pedra branda. Ben, a continuación vou convidar a subir ao estrado a unha das persoas que participou na elaboración do expediente, José Luis Rodríguez Jácome, o instructor do mesmo, e antes de nada, olvidouseme tamén agradecer aos participantes na elaboración que están aquí, Rizoso, Canje, José Luis Rodríguez Jácome e Tobi, que non o vise por aquí, pero que tamén participou. E sen máis, José Luis. José Luis vai facer un resumo do expediente que foi elaborado por todos os compañeros do noso. Moi boas tardes a todos e a todas. Para mí é unha gran satisfacción poder intervir neste acto. En primeiro lugar, obrigado por os agradecementos tanto ao señor alcalde, como a Consellería de Cultura, como ao señor secretario, os compañeiros que estiveron na Comisión de Honras e Distincións, e tamén a todos e cada un dos que aportaron testemunhas que forman parte do expediente. Ben, pois, a xeito de resumo do actuado e da documentación que dona no expediente, consideranse acreditados na figura de don Antonio Presas García os seguintes extremos. Don Antonio Presas García é unha persona cunha longa trayectoria reconhecida e que ten prestado os valiosos servizos á colectividade en la Lim, na comarca de Odeza e en Galicia. Este extremo, que é público e notorio, considerase sobradamente acreditado, pois ten un currículo vitae que está formando parte do expediente. O compromiso social de don Antonio Presas García queda evidenciado pola súa grande aportación a la vida e ao ben común a través de actuacións moi meritorias, principalmente nos seguintes eidos. Na docencia, don Antonio Presas García, na súa dilatada labor docente de máis de 30 anos, aportou aos seus alumnos e alumnas moito máis que simples coñecementos e destrezas, pois difundiu intensamente entre eles valores esenciais, como o respecto polo medio ambiente e o patrimonio, a
así como afán de coñecemento científico. Todo elo dentro do principio elemental de convivencia armónica e sostible da humanidade co medio natural. O grande número de alumnos aos que impartiu as súas ensinanzas supuxo un efecto multiplicador e transmisor destes principios ás xeracións futuras. Na investigación, a labor de don Antonio Presas García como investigador fixo que, ademais de transmitir os coñecementos existentes, aportarse ao acervo común novos datos e elementos que incrementan a consciencia do que fomos e do que somos, reforzando a nosa identidade como pobo e como país. Na divulgación, a través dos seus libros, artigos e numerosas publicacións, así como a través de conferencias e actividades diversas nas que ten participado e participa, don Antonio Presas García transmite o seu saber e a súa ilusión a toda a colectividade de xeito preciso e riguroso, pero tamén de maneira didáctica e amena. Pero, na figura de Antonio Presas García, queremos resaltar moi especialmente o seu activismo. A labor de don Antonio Presas García foi máis alá da docencia, da investigación e da divulgación, pois tivo sempre unha actitude emprendedora e resolutiva para a defensa do medio natural e do patrimonio colectivo, actuando, cando foi preciso, con grande vehemencia e intensidade, pero sempre dentro do respecto e da corrección. Así, participou e participa na defensa de causas xustas, como a conservación da Serra do Cardán, a preservación do Castriño de Bendoiro e actualmente un grandísimo valedor da Frada de Casas Vellas, seriamente amenazada por unha liña de alta tensión. Tamén lle honra ter contribuído dende agrupacións sociais e políticas a loita polo progreso de Lalín, sempre de xeito desinteresado. Por todo isto, moitas gracias, Antonio. Vale, a continuación, o secretario xeral, César López Arribas, vai facer lectura ao acordo plenario votado pola Corporación Municipal. Boas tardes a todos. Eu, César López Arribas, secretario xeral do Concello de Lalín, Pontevedra, certifico que na sesión ordinaria celebrada pola Pleno da Corporación Municipal do Concello de Lalín, o día 31 de marzo de 2016, se adoptou, entre outros, o seguinte acordo. Punto 7. Expediente de reconocimiento de honras e distincións a don Antonio Presas García. A Presidencia dá conta deste expediente e da proposta da Alcaldía de data 21 de marzo de 2016. A continuación, o señor secretario deu lectura ao dictamen favorable da Comisión Informativa de Saúde Pública, Bienestar Social, Actividade Cidadana, Cultura e Educación, constituída para este caso como Comisión Especial de Honras e Distincións do día 28 de marzo de 2016. Tras deliberar e intervir o distrito voceiro do Grupo Municipal e tamén o señor secretario, someteuse a votación ordinaria do expediente e a proposta da Alcaldía mediante o sistema de mano alzada. Por maioría dos asistentes, aprobouse o expediente do seguinte tenor. Mediante decreto da Alcaldía do día 8 de xaneiro de 2016, iniciouse o expediente para o estudio e a posible concesión a don Antonio Presas García de alguna das distincións recollidas no vigente Regulamento de Honras e Distincións do Concello de Lalín. De conformidade co disposto no artículo 21 do vigente regulamento, nese mismo decreto nomeou o xuez instructor a don José Rodríguez Jácome e secretario do procedimento do José López Arribas. Asimismo, nomeáronse os membros da correspondiente Comisión de Honras e Distincións, composta por as seguintes persoas representantes da área social, económica e cultural de Lalín. Don Alberto Granja Valgados, don José Armando Cristóbal Fernández Vázquez e don Juan Carlos Vizoso González. Tras a correspondiente instrucción do expediente, con data do día 8 de marzo de 2016, a referida Comisión de Honras e Distincións, por unanimidade, presentou á Alcaldía a súa proposta de reconhecimento da distinción Follo do Carballo na súa categoría de ouro, a don Antonio Presas García. Asemade, o instructor do expediente, conforme ao sinalado no artigo 21 do regulamento, elevou á Alcaldía todo o expediente para proceder á súa tramitación. As conclusiones non se detallan porque xa anteriormente expuséronse por el señor instructor do expediente, señor Fernández. Segundo o disposto no artigo 1 do Regulamento de Honras e Distincións do Concello de Lalín, a condecoración Follo do Carballo é unha distinción
que manifesta o máximo galardón que tanto unha institución como unha personalidade pode obtener do Concello de Lalín. A tenor do artigo 11, crease esta distinción coa idea de premiar as institucións ou a personalidades que destaquen na orden política, administrativa, cultural e artística que manteñan alguna vinculación ou se relacionen cos intereses do municipio. E di o artigo 11 que procede a creación da folla do Carballo na súa modalidade de ouro e de plata para decidir en cada caso a clase de folla de Carballo a otorgar e teránse en conta a índole dos méritos e servicios, como a trascendencia da labor realizada en beneficio do municipio ou as particulares circunstancias que comporran a persoa obxecto da proposta de condecoración. Xa que logo, aceptando plenamente os razonamentos expostos e a proposta realizada pola Comisión de Honras e Distincións, nomeada para o efecto, así como o prego de conclusións elaborado polo subdirector do procedimento, o Pleno da Corporación Municipal de Lalín, Pontevedra, acordou recoñecer e otorgar a don Antonio Presa de García a condecoración Folla de Carballo na súa modalidade de ouro. E para que se conste, así na presente certificación de orde que o Bispo Profe Señor Alcalde a día 14 de maio de 2016. Nada máis, moitas gracias. Ben, a continuación, o alcalde Rafael Cuíña imporá a Folla de Carballo na súa medalla de ouro, acreditando o otorgamento deste recoñecemento. Boa tarde a todos e a todas, queridos veciños e veciñas de Lalín, benvidos a Casa do Pobo, como sempre digo, especialmente, se me permitides hoxe, dar a benvida especial aos veciños de Soutolombo, os veciños da parroquia do Homenaxeado. Eu creo que este ano os veciños de Soutolombo non debedes ter moita queixa do Concello, ya sabes, aldea singular, non? É moi merecida, ademais. Escribí unhas breves palabras, hoxe non quería improvisar, eu sou máis de improvisar, pero creo que o Homenaxeado merece moi moito, non? Para mí unha especial satisfacción o acto de hoxe dunha persoa que o merece tanto, como lo teremos tamén nas próximas datas con Daniel González Alén, que está aquí tamén presente, que tamén é outro gran merecedor desta distinción por parte do pobo de Lalín. O goberno de Lalín, ao que saludo, e tamén os membros da corporación, especialmente a tua familia, Antonio, que é a que te acompaña todos os días e que supongo que estás especialmente contenta de hoxe. Creo que saibas que o pobo de Lalín considérate un fillo exemplar do Dez, mestre da ética e do respecto á nosa historia e á nosa cultura. Exemplo de traballo por preservar a nosa tradición en tempos convulsos nos que as novas formas de Inquisición emerxen entre as brumas da ignorancia inducida. Querido mestre, querido amigo, é un orgullo deste Concello, é un faro de integridade para veciños e veciñas. Hoxe o teu pobo homenaxeate como fai cos grandes, con aqueles que podedes mirar aos ollos de todos e todas porque a trayectoria vital así o avalia. Necesitamos máis como aquí, moitos máis. É obriga das institucións públicas poñer os vimbios para que moitos poidan facer cestos semellantes, como os que ti faz simbólicamente todos os días para aproveitamento de xeracións vindeiras. Hoxe damosche a Folla de Carballo, na súa categoría de ouro, pero a nosa admiración queda todos os días. Parabéns en nome do pobo de Lalín. Se alguén do colectivo Fargas de Catasos me acompaña, eu agradecer moito, ademais para facer esta exposición neste momento.
Boas tardes a todos os aquí presentes, autoridades, familia, veciños, medios de comunicación e persoal desta casa. Tamén aos membros da plataforma Solvemos as Plagas, pola súa meritoria loita, pola conservación dun dos enclaves máis singulares como bosque antigo do noso concello. Un movimento co que me sinto completamente identificado. Agradecementos. Este é o momento dos agradecementos. Ao Goberno Municipal por levar adiante con determinación, firmeza e seguridade a proposta da concesión da Folla de Carballo á miña persona. Ao instrutor do expediente, José Luís Rodríguez Jácoma, polo seu preciso, amplo, meticuloso e gran traballo. Aos componentes da Comisión de Honras e Distincións e a todos os que aportaron informacións para a elaboración do expediente polo acertado análise que fixeron de todos os feitos aportados. Aos membros da corporación que votaron en positivo e con liberdade esta concesión. A toda a miña familia, e en especial a miña dona Mariluz, polo moito que me ten axudado en todo. A todos os aquí presentes por esta mostra de cariño e aprecio. En primeiro lugar, quero dicir que a concesión da Folla de Carballo está avalada por un meticuloso expediente no que se tiveron en conta de forma perfectamente estructurada e planificada todos os méritos que se debieron de argumentos para tal fin. Por suposto que non teño intención de analizar iso, pero gustaríame detallarvos algúns aspectos relacionados coa miña longa labor docente, uns 35 anos, dos que 27 transcorriron no Concello de Galicia. En relación co que se afirma no expediente, decir que eu non son quen de valorar os efectos do meu traballo e influenza na educación e formación do alumnado, pero por experiencia propia podo decirvos que na miña etapa inicial de alumno no Seminario de Lugo, logo no Instituto e na Escola de Magisterio da referida localidade e máis tarde na Universidade de Santiago, fun recibindo un diferente grau de formación que moitas veces dependía tanto ou máis de quen fora o profesor que me dera as clases por a súa personalidade que das propias materias que impartidas por eles. Así, por exemplo, recordo dun xeito moi especial ao mestre de Soutolongo Manuel González, popularmente coñecido como o Cancelo, que intentaba transmitirnos aos que fomos os seus alumnos un gran aprecio e estima pola nosa terra, na súa máis ampla dimensión histórica e social. O Cancelo era un mestre que, por suposto, instruía dentro da escola, pero tamén era un veciño máis que nos ensinaba a convivir a todos na parroquia. Tamén recordo moi en especial a don Alonso Montero, profesor de Lingua e Literatura en 6º curso de bacharelato no Instituto de Lugo, que sempre fixo unha análise crítica e profunda tanto dos movimentos literarios como de todas as circunstancias que influíron nas obras dos autores. E, por citar algún caso máis, recordar a si mesmo a profesora de Xeografía e Historia na Escola de Magisterio de Lugo, unha señora moi atractiva, que tiña unha visión moi lúcida e documentada da historia. Unha visión propia
dos grandes intelectuais exiliados deste país e de España por causa do réxime fascista. Tampouco quero esquecerme do gran profesor de Ciencias Naturais da mencionada escola, porque nos daba uns apuntes moi actualizados e de un elevado nivel científico, algo que non era habitual no ensino dos anos 70. Continuando con esta influenza e falando por experiencia propia, podo decir que os profesores poden influir moito cando un é rapaz e adolescente, pero a medida que pasan os anos vai cambiando, como é natural, esa perspectiva. Eu, un ano antes de presentarme ás oposicións de mestre, entrei na Universidade de Santiago coa idea de estudiar arqueoloxía, prehistoria, historia antigua ou historia medieval. Pero pronto cambiei de parecer e terminei licenciándome en xeografía, a miña verdadeira vocación da vida. Aquí xa non foron os profesores os que máis influíron nas miñas preferencias académicas, senón o propio coñecemento que ia adquirindo día a día. E iso tamén dependía do meu propio traballo e da formación que, en paralelo, se conseguía a través de lectura dos libros e outros medios. Eu sempre fui bastante independente e autodidacta. Sin embargo, non podo negar que a influenza dos profesores forma parte da nosa educación, da nosa forma de entender a vida e vaise a converter nun recurso potencial para resolver moitas situacións que nos plantexa a vida diaria. É interesante pensar en todo isto, pero tamén me debo preguntar que é o que fixen eu como profesor para ser valorado positivamente polos alumnos. Vou vos a contar unha anécdota que me sucedeu moi lonxe de Galicia. Perdón. No ano 1978, o MEC, Ministerio de Educación e Ciencia, trasladoume forzoso por concurso público á illa de Gran Canaria, na que estivemos Mariluz, a miña inseparable compañeira e compañeira tamén de profesión, 2 anos nun colexio do centro da illa. Ali foi onde empezou a miña especial trayectoria de mestre interesado en coñecer o medio no que estaba vivindo, un medio natural moi interesante e diferente ao da nosa Galicia. E por iso procedí a instalar e poñer en funcionamento unha estación meteorolóxica escolar, coa que comezamos a anotar un registro de datos diarios, temperaturas, precipitación, vento, presión atmosférica, etc. Os datos recollidos no Colexio de San Mateo serviron para que o Instituto Nacional de Meteoroloxía, hoxe a AEMET, a Axencia Estatal de Meteoroloxía, homologara os registros e procedera á colocación dunha nova estación que se incorporou á Rede Nacional de Observatorios Meteorolóxicos. O registro e a utilización de datos meteorolóxicos abre moitas posibilidades de aplicacións no ensino. E iso foi o que me levou, anos máis tarde, a facer o mesmo noutros centros. No Colexio Público de Muros, na Ría de Noia, no Colexio Público de Prado, e até incluso nunha terraza da nosa vivenda de Lalín, onde teño colocada unha estación pluviométrica cun registro de datos diarios desde 1992, unha serie de 25 anos. No ensino, na miña etapa de mestre, tiven que facer de todo, porque os ensinantes éramos universalistas. Por decirlo de algún xeito, tiñamos que dar clases de todo. Por poñer outro exemplo, que tamén sucedeu por primeira vez en Canarias e logo nos colexios de Muros e Prado, impartí clases de educación física. Iso permitiume transmitir aos alumnos o sentimento polos valores deportivos. E estes responderon con moitísimo entusiasmo.
no Colexio de San Mateo, na Canaria, chegaron a ser campións provinciais en carreiras pedestres. Unha competición, Beñesmén 1, originalmente concebida polos organizadores como representativa dos seus valores culturais tradicionais, que recordaban a súa historia precolonial fundamentada na cultura guanche, dos habitantes originarios do arquipélago, que foi conquistado por Castela entre 1402 e 1496. Os meus alumnos sempre competían convencidos das súas posibilidades en físicamente o mellor preparados posible, porque entendía que iso se debía facer así. Non só foron os alumnos de San Mateo os que materializaron ese espírito deportivo, senón todos aqueles outros cos que tiven a oportunidade de traballar, porque iso mesmo podo decir dos de Muros e dos de Prado. Un dos acontecementos que me ten chamado máis a atención foi o que me sucedeu cando me despedí dos mestres do Colexio de San Mateo. Unha vez pasado 2 cursos, porque creo que representa moi ben como era eu no profesional. A chegada de mestres peninsulares a Canarias fora mal recibida por algúns sectores da poboación, especialmente polo MPAIAC, movimento pola autodeterminación e independencia do arquipélago canario. Ali estivemos sometidos a un rexeitamento activo, como moi ben saben os compañeiros, aos que lles sucedeu o mesmo e que case 40 anos despois se topan aquí en calidade de grandes amigos, José Luis e vos. No meu centro de destino había un profesor dese movimento e o día que me despedín dele díxome textualmente: Antonio, ben sabes que nós nunca vos quixemos aquí, porque viñestes a quitarnos postos de traballo. Pero agora sinto que te marches. Ti fuches algo especial neste centro, porque fixeches moito máis do que che pedían. Personalmente, en nome do movimento, damos as grazas, porque se te quedaras aquí, serías moi ben aceptado por todos. Claro, todo isto dixo en lingua castelá, ainda que eu o puxera aquí en galego. Nos 4 anos seguintes estive no Colexio de Valdeixería, Muros, Ría de Norte, unha etapa da miña vida que podo considerar como de transición activa. Daquela rematei os estudios de licenciatura en Xeografía na Universidade de Santiago. Como alumno libre e cun expediente académico brillante, porque estaba estudiando algo que me gustaba e que sería decisivo na miña trayectoria persoal posterior. Estaba adquirindo uns coñecementos que logo levei á práctica o mellor que pude. E foi aí onde me di conta que a miña verdadeira vocación era a investigación, que logo compaxinei o traballo e coa familia o mellor que pude. No ano 1984, os preses, como se ten chamado a miña familia, chegamos a Lorín, coa idea de asentarnos aquí definitivamente. E así o fixemos. Mariluz, Cristina, de 4 anos, e máis eu, convertémonos en veciños desta vida, aumentando ao pouco a familia coa chegada de Marcos, que hoxe, por razón de traballo, non pode estar aquí. Eu estive traballando uns 13 anos no Colexio Público de Prado, e o resto da historia xa é mellor coñecida para todos os habitantes de Larín, tanto pola labor docente, a participación en múltiples actividades na Asociación Ecologista Sobreira, na Asociación Cultural de Naranxo, como pola miña breve participación activa na política, primeiramente en Cal e logo no BNG.
insisto de fondo, gustaríame darlle unha interpretación dimensional a todo o sucedido. Sempre fui unha persoa a que lle gustou saber o porqué das cousas, a causalidade. E para que o vexades claramente, vou vos a contar algunhas anécdotas. Así, cando tiña uns 8 anos, o meu pai, que estaba emigrado en Venezuela, trouxeme un coche eléctrico, unha máquina realmente insólita, naquele entonces, ata tal punto que aquí nin había pilas de reposto, e claro, cando se terminou a que traía, parou, deixou de funcionar. Que desastre. Pero non me di por vencido, e decidí desfacer o coche para saber como funcionaba e tentar repararlo se era posible. Nin que decir ten que o resultado inmediato foi a perda irreparable dese artiluxio mecánico. Pero, pasados os anos, dime conta que aquel acto instintivo era, en realidade, unha necesidade de saber máis, é dicir, unha manifestación intelectual. Desde o punto de vista material, o meu comportamento era punible, pero o peor non foi iso, senón cando lle tocou o turno a algún reloxo ou a un magnífico acordeón que había na casa, que hoxe sería unha verdadeira antigüidade. Eu quería saber como funcionaba aquel acordeón, pero case non me atrevo a decir o que lle fixe. Tentar saber como funcionaban as cousas era algo que me fascinaba. E niso andiven toda a miña vida. E seguramente, por esa razón, na familia teño a consideración dun manitas. Antonio Presas era así, como aqueles antigos filósofos gregos que se preguntaban por o que das cousas. A capacidade que temos os humanos de reflexionar, permítenos aprender sobre o anteriormente aprendido e crear o conhecimento intelectual. É certo que ainda que estea na súa terra, non está libre de problemas e de situacións complexas. No Colexio de Prado empezou unha nova etapa na miña vida, caracterizada por un afán persoal de tentar atopar unha explicación causal aos fenómenos sociais, á nosa natureza, ao noso clima, ao noso patrimonio. Case coa mesma filosofía infantil daquel neno que destrozaba os coches eléctricos ou convertía en inservibles valiosos instrumentos musicais. Meu pai ten que perdonar, pero que saiba que o mal que fixen daquela foi un froito que madurou moitos anos despois. No ano 1989, a Consellería de Educación concedeume unha licencia de estudos remunerada durante un ano e iso aproveitei para dar un salto cualitativo na miña formación. Elaborei unha tesiña de licenciatura sobre diversos aspectos morfométricos da conca do río Arneiro e realicei, de seguido, os cursos de doutorado. En 1990 regresei ao ensino cun novo espírito e iso fructificou en 3 traballos de investigación con equipos de alumnos que terminaron gañando consecutivamente por 3 anos os primeiros premios escolares en concursos provinciales convocados polo Museo de Pontevedra. Algúns deses traballos, a día de hoxe, aínda merecen unha publicación polo seu interese patrimonial e etnográfico. Hai un pouco falaba de dar unha interpretación dimensional ao que fixe, a todo o que fixe. Certamente, o meu ámbito foi a xeografía, pero tamén fixen incursións noutras materias
como o patrimonio histórico, a etnografía, o medio ambiente, a medicina popular, as letras e ata incluso as ciencias políticas, porque non todo o que unha topa ten unha explicación científica. Unha cuestión na que quero centrarme durante un momento é o da evolución sociocultural deste concepto, no que ten habido ilustres persoeiros, o matemático Rodríguez, o astrónomo Don Ramón Aguiar, o investigador García Oro, o pintor Laxeiro, o aviador Xaquín Loriga e outros, cos que, por suposto, e non me entendades mal, non quero nin me atrevo a comparar. Estes grandes persoeiros sempre influyen nesa evolución, aínda que, no caso da maioría dos aquí sinalados, esa influenza fora máis ben moi limitada. A realidade é que houve outros agentes que se interpuxeron entre eles e o resto da poboación, como é o caso dos nosos mestres e profesores, que foron os verdadeiros artífices da evolución cultural. Aos profesionais do ensino temos que engadirlles os divulgadores da cultura e aos novos investigadores locais da xeración actual. A sociedade leminense experimentou un gran avance cultural, non só visible en cambios políticos, senón tamén no aumento vertiginoso de persoas con diferentes titulacións de grau medio ou universitarias. Un resultado deses cambios, ao meu entender, é o que está sucedendo aquí agora, na concesión desta folla de carga. Este acto é o resultado dunha sociedade madura, que aprecia e sabe premiar aos seus vecinos, aos que ten aquí todos os días do ano. Hai un momento falaba dos novos investigadores locais desta xeración, entre os que me atopo e entre os que me considero un dos máis veteranos, e por iso a concesión desta folla de carvalho debe considerarse un mérito para todos. Para ir rematando, quero decir que sempre traballei coa intención de facelo o mellor posible, de ir superándome día a día, aprendendo da propia experiencia. Por eso, cando me xubilei, coido que me atopaba nun momento moi bo da miña vida profesional, pero hai que deixarles o sitio aos que veñen detrás. Os últimos 13 anos da miña vida laboral paseinos como profesor de ensino secundario no Isla Xeiro de Lalín, un centro no que atopei un gran apoio, liberdade de actuación, comprensión por parte de todos, uns compañeros excelentes, entre os que figura a miña Mariluz, equipos directivos que fixeron un traballo incrível e moitas outras cousas que non vou a enumerar. Neste lugar, Isla Xeiro, tienen outras posibilidades de traballo diferentes ás de etapas anteriores. E moitas desas posibilidades foron as que fixeron real que hoxe nos atopemos aquí todos neste gran homenaxe nacional. Podo considerarme un afortunado porque traballei nunha profesión que me gustaba, teño unha familia maravillosa, atopei con persoas que me apreciaban e, sobre todo, dispuxen de tempo libre suficiente para dedicarme a actividades relacionadas coa miña preparación. Só decir que aprendín algo do moito que me queda por saber. A dedicación da folla de carga.
Carballo quero dedicala, en primeiro lugar, a miña muller Mariluz, coa que levo vivindo cerca de 40 anos. Ela tamén a merece, porque a parte da miña vida, e para estar comigo, renunciou a moitas cousas que tiña. Acompañoume a Canarias, a Muros, e agora é veciña deste pobo, que sei que a quere moito pola súa nobreza e por ser unha gran profesora, segundo me teñen comentado, unha gran cantidade de persoas. Pido un aplauso para ela. Tamén incluo aquí aos nosos fillos, que sempre son un apoio incondicional. A Cristina, por estar sempre aí, e a Marcos, polas súas pacientes clases de informática. Dedicado tamén a miña familia, especialmente a meus pais, que fixeron un gran sacrificio para que estudiara e fora na vida todo o que cheguei a ser. Iso é impagable. E con toda a razón e xustiza a todos cantos están loitando pola nosa cultura, polo noso gran patrimonio, pola defensa da natureza, montes, ríos, bosques, etc. Pola nosa paisaxe e polas nosas tradicións, o gran patrimonio material. Vai por todos e para todos, porque eu tamén son de vos. A modo de despedida anecdótica, quero contarvos algo moi curioso, un costume que temos na casa. Todos os anos, na véspera de Reis, a cena, tomamos un roscón con chocolate. É unha das bromas que facemos, que é de saber a quen lle tocará o rei da sorte. Esa figuriña que ven metida no medio dos roscóns é que, se non temos cuidado, ata nos pode romper o medio. Este ano trouxemos un roscón moi sabroso, feito no noso povo, e foime a tocar a min esa figurina. Como nos gustou moito, decidimos buscar de inmediato un segundo roscón. E, por casualidade, voltou a tocar de segundas outro rei da sorte. A filla Cristina dixo: «Papá, este ano vas a gañar o primeiro premio na Deputación de Pontevedra». E así foi, segundo acabo de enterarme hai uns días. Quedaba o segundo rei da sorte. Mirade vos onde está. Estaba aquí, nesta folla de carvalho, que levarei con honor o resto da miña vida. Moitas grazas a todos.
concesión da folla de Carballo que acaban de entregarme a día de hoxe representa o estado de madurez cultural e social dun pobo que mira cara aos seus propios valores representados polos cidadáns que traballan a favor da cultura, patrimonio e medio ambiente. Moitas grazas ao Goberno Municipal por creer nos seus cidadáns. Lalín, 14 de maio de 2016, asinado Antonio Presas, Folla de Carballo do Concello. É un exemplar do expediente. Bueno, xa que se me permite, en este libro, no que se forma parte do expediente, no que se recolle a información toda que foi o aval para a protección da folla de Carballo, hai unha serie de informacións polo que vexo, e vexo aquí algunha persoa que para min é especialmente entrañable, que non está hoxe aquí presente, que é Martiño Nercides. Foi informante. Vou a coller casualmente aquí calquera texto dele para ler. Pois este é. Non descubro nada ao decir que é testán da volta, refírese a mí. Campeón dos testáns. Pero pode ser, xa que está avalado e forxado por unha trayectoria de aprendizaxe constante, coñecemento e desmesura e lucidez deductiva. Froito disto, Antonio continúa actualizando o coñecemento da nosa riqueza patrimonial. Tal vez, o caso que mellor define o cacholán que é, atopámolo na súa quixotesca defensa do Castriño de Vendón. E mira ti, das súas airadas protestas, e eses restos nin se destruíron, nin ficaron sen estudiar. Seica, finalmente, o Castriño resultou acochar as primeiras estruturas funerarias datadas na Idade do Ferro para Galicia. Tería pasado ade por riba de non ter chegado antes a súa gorriña aí. O seu traballo ten reparado en multitude de frontes, dende o patrimonio castrexo a todo tipo de construccións e aproveitamentos etnográficos. Moi respetado pola comunidade de xeógrafos do país. De feito, a propósito destas palabras, chamei a un amigo que temos en común, o catedrático Augusto Pérez Alberti, e pedinlle que participara tamén deste recoñecemento que xa lle lo trasladaba mediante esta carta. Augusto dixo: para min é un ídolo pola súa maneira de contaxiar a xeografía. Teño unha anécdota de varios alumnos meus que me chegaron a dicir: Augusto, ti non me abriches a paixón pola xeografía. Foi Antonio Presas. Queda dito, Augusto.
Na súa faceta científica, aportou varias publicacións de artigos e datos que foi incorporando a unha tese, lamentablemente inconclusa, destacando a contribución a outros estudos posteriores sobre a hidroloxía da comarca do Deza. Non se conformou con remitirse á información existente de cartografías e datos das estacións meteorolóxicas oficiais. Non, foi máis alá. Quería contar con información milimétrica da que non se disponía. E, así, coas súas botelliñas, funís de plástico comprados en Mato e outros rudimentarios instrumentos caseiros, habilitou as súas propias estacións meteorolóxicas, desde Bustelos ata Noceda. Logo, co seu exército de alumnos, mantiña un registro de temperaturas e pluviometría. Tiña, pois non sei se segue con elas, a pluviometría e caudal do río Deza, sometida a un riguroso registro periódico. Tolea cando lle pides que te explique por enésima vez o fenómeno da captura fluvial do regato, no lugar alto do río do Alto Tixoa, e na ira dos Mouros, que drena cara a vacía do río Suárez. Cando lle quería correspondir o facelo cara a outra vertente, a Udeza, para despois dispersarse dicindo, bueno, a distancia non veo máis, simplemente isto como unha mostra de aprezo non só de Martiño Mercellas de todos os cantos aquí formaron probablemente para acontecer esta folla de Carvalho. Grazas a este local, a Secretaría, gracias a ti. Quero decir outra cousa máis. Estou usando, perdón. Antes de entrar aquí para este acto, houve un señor ao que lle teño moito aprecio, que personalmente me regalou esta folla de Carvalho. Pido un aplauso para ele. É Carlos García, de Cine de Benjamín. Pois agora, antes de pechar o acto coa actuación musical, imos proxectar un vídeo no que se reflicten máis ou menos a propia demasiado ampla trayectoria de Antonio Freixas ao longo da súa vida. Quero agradecer a José Luis Rodríguez Jacome que está aquí presente, porque sen él este vídeo non sería posible. Gracias.
asistir, gracias a Carollo Manteira e a Cáceres por aportar o tono musical, sen máis, pois, gracias outra vez a todos, sobre todo a Antonio Presas polo seu labor como de Flavía, e porque máis que merecedor dunha distinción como esta. Gracias.